Hai que ter unha terra moi boa para que medre todo o que poidas imaginar. Hai que ter agricultores como oficio para unha horta profesional que é fonte de emprego. Hai que investir no campo para ter verduras e hortalizas durante todo o ano. Hai que ter boas ideas para exportar a outros países. Hai que ter xente nova que aposta polo desenvolvemento rural. Hai que ser un experto en agricultura ecolóxica. Hai que ter denominación de orixe. Hai que ter liñas de produción eficientes, con profesionais que traballan para chegar ao consumidor os mellores produtos. Hai que ter produtos locais que cheguen a todos os mercados. Porque temos ideas, recursos, calidade e innovación, inviste na nosa terra.